O Concello, en colaboración co comercio local e os postos da Praza de Abastos, son os promotores desta iniciativa de dinamización comercial, que xa é un dos principais atractivos do verán. Para poder tirarse por a tirolina, haberá que encher unha tarxeta con selos dos establecementos comerciais que participan nesta iniciativa. Podremos lanzarnos si mercamos no comercio da Pobra, nos comercios, ademais, que van ter estas tarxetas e que, de feito, van ter unha pegatina cada un, pois no seu escaparate ou unha porta do establecemento. Hai que mercar en distintos comercios da Pobra e selar a tarxeta. Como mínimo, teñen que ser 3 comercios diferentes. Cada tarxeta destas dá a posibilidade de podernos lanzar por a tirolina pois calquera desos 6 días. Non? Pero a tirolina non é a única actividade prevista, ofertándose tamén outros xogos para os máis pequenos, como un circuito de trikes ou un laberinto de gomas. Ademais, hai outra actividade que para os máis pequenos que consiste pois nun circuito de trikes. Neste caso, pois, bueno, ademais do circuito de trikes, tamén imos ter unha gaiola de gomas, un laberinto por onde os máis pequenos pois van a ter que atravesar, non? Estas actividades, con algunha outra, se van poder pagar con tiques de compra e máis do sector hosteleiro, pois da Pobra durante eses 6 días. Dende o Concello animan os veciños da Pobra e tamén os visitantes a mercar no comercio local, e así poder disfrutar destas actividades.